despois deste breve descanso, pois temos o seguinte relatorio. Neste caso se trata de José Blanco Álvarez, tamén desta universidade, da Universidade de Santiago de Compostela, e o título do seu relatorio é Unha xenealoxía das teses doutorais en Economía e Empresa en Galicia co paquete Genealogy. E, bueno, vamos a poñer un vídeo porque José agora mesmo, como decía antes, está dando clase e sae ás 18:30 e xa estará disponible online para falar con nos. Gracias. Ola, bo día a todos. Meu nome é José Blanco Álvarez. Son estudante do programa de doutoramento en Economía e Empresa na Universidade de Santiago de Compostela e tamén son membro do grupo de investigación ICEDE, Innovación, Cambio Estructural e Desenvolvemento Económico. En primeiro lugar, gustaríame desculparme por non poder asistir presencialmente a esta xornada de usuarios de Galicia. Por motivos de axenda vou ter que facer unha presentación asíncrona e, basicamente, este vídeo que estamos grabando agora pois vai ser a miña participación na xornada. O que teño para presentar é un traballo bastante breve acerca dunha xenealoxía das teses doutorais en Economía e Empresa nas universidades galegas realizada co paquete Genealogy DR e, basicamente, este é un resumo rápido do que fixen. En primeiro lugar, unha pequena introdución a como se crearon os estudios universitarios en Economía e Empresa no caso de Galicia, que se implementan desde o ano 1967. Esta implementación levou a un grande esforzo na formación dunha forza de traballo e dun cadro de persoal de profesores e de investigadores nos anos seguintes, e o que vamos a facer pois é empregar Python, neste caso, para facer un data scraping de base de datos de teses doutorais defendidas nas universidades do sistema universitario galego. Emprego despois Stata para facer a limpeza de datos. Imos ver despois que este é un traballo bastante multidisciplinar no sentido de que emprego tres softwares bastante diferentes. E, finalmente, entramos xa na parte de R, onde vou usar o paquete Genealogy para estudiar as árbores xenealóxicas das teses doutorais en Economía e Empresa presentadas no sistema universitario galego desde 1976. E as conclusións son que este paquete é bastante simple de usar, pódese ampliar o noso traballo a outras áreas, pódese mellorar bastante a difusión de resultados, pero ten tamén eivas que deben mellorarse en próximas versións do paquete. Vale, estes son os contidos que vou seguir na presentación. En primeiro lugar, como vos dicía, temos varios traballos que estudian cal foi esta evolución dos estudios en ciencias económicas e empresariais no caso de Galicia. Citamos aquí dous dos máis coñecidos. A primeira promoción dos estudios tivo lugar no curso 67-68 na Universidade de Santiago de Compostela, posteriormente consolidouse coa creación da facultade que sigue vixente ata o día de hoxe. Temos despois unha segunda tendencia que foi a conversión das antigas escolas de comercio nas cidades de Coruña e Vigo en escolas universitarias que posteriormente se segregarían da Universidade de Santiago de Compostela para dar lugar a Universidade de Coruña e a Universidade de Vigo desde a década dos 90, e unha das tendencias pois foi ese incremento dos cadros de persoal, boa parte dos cales foron formados dentro da propia Universidade de Santiago de Compostela. Temos aí esa referencia que grande parte dos profesores que obtiveron o título de doutores e que se integraron na Universidade de Coruña e de Vigo proveñen, leron a súa tesis doutoral na Universidade de Santiago de Compostela. Ben, a parte de obtención de datos, empregamos o repositorio coñecido como Teseo, dependente do Ministerio de Educación, que contén información sobre todas as teses doutorais defendidas nas universidades españolas desde o ano 76, pero ten o grande defecto de que ten unha interfaz de consulta bastante limitada e nós necesitamos pois consultar múltiples rexistros. Vale, isto dificultaba moito obter os datos directamente empregando a plataforma do Teseo. E o que fixemos como alternativa foi empregar Python co paquete Beautiful Soup para facer un data scraping de todos estes datos. Descargamos vía clave única ou identidade cada entrada das teses doutorais contidas en Teseo desde o número 1 ata o número 2.200.000. E a grande dificultade aquí pois foi descargar de forma lenta, descargar utilizando proxies para evitar
as restriccións temporais da nosa IP pola consulta masiva de datos. Unha alternativa para conseguir estes datos sería empregar directamente Dialnet, que toma datos do propio TSEO, pero tamén é máis estricta a hora de prohibir estas consultas masivas, polo tanto, non aportaba nada ao noso traballo, xa teñamos construído o script en Python para descargar directamente desde TSEO e empregamos directamente esa base de datos do TSEO. E hai que ter en conta que, aínda que é bastante completa, hai algúns traballos que non están incluídos, e, por exemplo, este traballo académico de Guisán Seijas do ano 2018 pois inclúe información de varias teses doutorais en Economía e Empresa que non están rexistradas no TSEO. Vale, polo tanto, complementamos esa información que podemos descargar con información que podemos sacar de traballos académicos. Dentro dos datos incluídos ou descargados no TSEO temos basicamente o autor, o título das teses, data de defensa, temos tanto a universidade na que se defendeu esa tese como o departamento e o programa de doutoramento de adscripción, no caso de que teña algún, vale, as entradas máis antigas non inclúen o programa de doutoramento. Temos despois un resumo para cada tese e un conxunto de keywords ou descritorios da tese que vamos empregar despois para seleccionar as que son deste campo da economía e da empresa. Ten tamén información dos directores e cada vez de forma máis constante de codirectores, esa tendencia a que as direccións pois se compartan entre varias persoas. Ten tamén información acerca dos membros do tribunal. As últimas entradas, as entradas máis modernas, teñen información acerca de se estas teses acadaron a mención internacional e, por último, no caso de que fora necesario, podería ser interesante que moitas conteñen tamén un hipervínculo ao repositorio onde están contida esa tese ou directamente un arquivo en PDF desa tese. Unha vez descargados todos estes datos, o que facemos é empregar o software Stata. Vale, realmente empregamos Stata pola miña familiaridade con este software. Eu estou, como quen di, aprendendo a usar R, estou desde fai algún tempo nun proceso de transición de deixar de usar Stata para todo e empezar a usar R, pois porque basicamente sirve para facer as mesmas cousas, algunhas mellor, e open source, polo tanto estou nese proceso aínda de facer esa transición de software privativo a software libre, pero neste caso empreguei Stata por esa familiaridade. Todo isto que fixen aquí poderíase facer con R, no meu caso levaríame máis tempo porque todavía non teño esa habilidade. O que facemos basicamente é comezar limpando as entradas baleiras, vale, este é un problema da base de datos do TSEO, que un montón das entradas están baleiras. Isto é a miña teoría, porque estas entradas son creadas polos propios doutorandos, moitas delas son creadas a modo de proba, son creadas con erros e posteriormente os administradores do TSEO van eliminando aquelas entradas que teñen este tipo de erros, pero os identificadores quedan aí baleiros. Polo tanto, o primeiro que facemos é limpar estas entradas baleiras, en segundo lugar, armonizamos estes datos, seleccionamos as teses defendidas nas 3 universidades do sistema universitario galego e despois, para seleccionar aquelas relacionadas coa economía e empresa, pois seguimos esta secuencia, en primeiro lugar aquelas adscritas a departamentos de economía e empresa, a programas de doutoramento ou con descriptores que conteñan referencias a economía e empresa. E despois de facer todo este proceso de data cleaning, pois temos basicamente 806 entradas, correspondentes a 417 teses defendidas na USC, 210 na Universidade de Vigo e 179 na Universidade de Coruña. E o que temos que facer, por último, é transformar esos datos no formato necesario para usar o paquete Genealogy e, basicamente, pasamos a ter 1038 entradas. Vale, isto explícase polo fenómeno da codirección, porque cada director precisa dunha fila, precisa dunha observación no noso dataset. Vale, xa entrando en R, vemos entón que temos un data frame onde cada fila, cada entrada, rexistra un par entre autor, director, ano da tese, universidade de defensa e o título. E basicamente poderíamos usar este paquete, está diseñado para analizar este tipo de relacións xenealóxicas. Poderíamos facer cálculos da complexidade destas redes, pero basicamente vámonos a centrar na cousa máis simple, que son as capacidades de visualización cos gráficos predefinidos que incorpora este paquete. E basicamente este é un dos exemplos do que podemos facer, neste caso sería a modo de exemplo,
os doutorandos identificados con dirección de Xosé Manuel Beiras Torrado dentro do campo de Economía e Empresa dentro das 3 universidades do sistema galego. Vale, podemos ver basicamente como un gráfico de árbore xenealóxica bastante simple. É un gráfico que sirve pois para ter un resumo de como se desenvolveron esas relacións académicas e persoais a hora de facer estas teses doutorais, pero vemos tamén que ten bastantes limitacións. Vale, entre as limitacións é que é un gráfico bastante simple, non inclúe o ano no que se defende cada tese, sería bastante sinxelo de incluir ese tipo de información, tampouco inclúe a universidade na que se fixo esa defensa. Poderíamos pensar despois en cuestións máis de personalización deste tipo de gráficos para facelos máis visuais, máis atractivos, e unha cuestión clave é que ese incremento das codireccións nos últimos anos pois leva a que algúns directores e autores sexan considerados tamén como irmáns dentro da mesma xeración na medida en que comparten un proxenitor ou director de tese. Vale, isto vese mellor con un exemplo. Temos aquí o caso de Araceli del Pilar Tamayo Herrera, que ten de director de tese doutoral a Luis Alberto Otero González, pero ao mesmo tempo tamén ten a María Milagros Vivelbúa e podedes ver como é tanto filla, digamos, de María Milagros Vivelbúa, como ao mesmo tempo tamén é irmá porque comparten ese director orixinal que é Luis Alberto Otero González. Vale, realmente este un problema difícil de correxir cando falamos deste fenómeno crecente das codireccións, pero tamén é algo que se debería ter en conta. E para finalizar, unha cuestión clave importante deste paquete de Genealogy é que basicamente inclúe integración coa aplicación Xini. Vale, basicamente poderíamos disponibilizar unha app online onde persoas sen ningún tipo de coñecemento de programación de R pois poderían producir estes mesmos gráficos que temos aquí. Vale, eso sería unha seguinte fase que a día de hoxe pois todavía non temos realizada. Vale, este é un traballo que está bastante en fase preliminar, pero simplemente é unha das grandes posibilidades que ten este paquete, esa difusión dos resultados. E para concluir, pois o que vimos é que moitos dos estudios acerca da evolución da ciencia en Galicia están por desenvolver. O caso dos estudios de Economía e Empresa, pois ten algúns exemplos de traballos académicos que buscaron facer un resumo de cal foi esa evolución, pero todavía hai bastante por mellorar. Este exemplo que temos no campo de Economía e Empresa é facilmente extensible a outras disciplinas científicas e a outros ámbitos xeográficos. Vale, digo aí a partir dos datos xa dispoñibles, porque basicamente temos descargada a base de datos enteira do TSEO, polo tanto, poderíamos facer este mesmo análise para outras disciplinas científicas, para todas as universidades de España. E o que vimos é que o paquete Genealogy, pois basicamente é un paquete bastante simple de usar, bastante intuitivo, pero que pódese mellorar bastante nalgúnas cuestións, basicamente nesa cuestión da visualización de gráficos e demais. Vale, isto sería todo pola miña atención. Como digo, un traballo bastante simple, é dunha persoa que está empezando a utilizar R. Si tedes algún tipo de dúbida ou suxestión que non poda resolver nesta sesión de preguntas que imos ter posteriormente, pois quedavos aí o meu correo para que me as fagades chegar. E teño tamén que facer os meus agradecementos a persoas que colaboraron neste traballo. Na parte técnica, o meu amigo Felipe Vieira de Moraes, que basicamente me axudou a programar o script en Python para facer este data scraping, e parte desa revisión da literatura acerca da evolución dos estudios de economía en Galicia, pois compartida con un capítulo conmemorativo dos 100 anos do Seminario de Estudios Galegos, que basicamente está pendente de publicación e que pois realicei en colaboración a estes 3 compañeiros da Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais de Santiago. Vale, estos serían simplemente as referencias e creo que podemos dar por finalizada a miña intervención. Xeñal. Hola, José. Hola. Me escoitas? Hola. Me escoitas? Non sei se me escoitades vos. Sí, e ti a mí?
Sí, escoito. Hola, pois encantada de saudarte. Bueno, acabamos de poñer o vídeo do teu relatorio, a verdad que foi moi interesante e moi ilustrativo. Bueno, eu non teño así ningunha pregunta en concreto, pero sí que anímote a que sigas con R, a que deas o salto para a vindeira edición, non? Deixes bueno, todo ese análise que faz co Stata, pois que a fagas directamente xa con R. De parte me chama a atención que utilizas Python, utilizas Stata, utilizas R, bueno, é bastante curioso, non? Que utilices aí todo, pero bueno, que está moi ben, a verdade. Claro, pois vecinas, desculpadme por non poder estar aí presencialmente. Nada que desculpar porque se tiñas clases, é unha causa de forza maior. Hai unha pregunta aquí no público, a ver se as coitas. Sí, buenas. É unha suxerencia máis ben. Para esos gráficos, cando hai o tema das codireccións, podes representar podes generar o gráfico mediante unha librería de grafos e sería un grafo direccional. E esas librerías de grafos, para ese caso, son bastante fáciles de usar. Vale, pois vou anotar. Vale, era solo eso, que podes utilizar grafos direccionales e sáleche un gráfico pois, que xa ten máis sentido nese tema das codireccións. Agora que dices isto, Marcos, buscarei, porque hai unha presentación bastante similar á túa que fixo unha compañeira nosa, Aris Fanjulevia, que sí que tiña eso e o que dice Marcos, e ademais era capaz de poñerlle as fotos de cada unha dos directores, dos alumnos e todo. Se vas na páxina da xornada, buscas en programas anteriores, debe ser na xornada do ano 21, bueno, busco e mando xa a ligazón, incluso está o código e todo, para que poidas aproveitar. Bueno, é a primeira vez, me parece, que participas nesta xornada e como é tradición, bueno, pois nos ofrecemos a todos os relatores, así como os participantes no desayuno unhos melindres, e temos unha bolsa para ti que xa levou o teu compañeiro, o sea, lle reclamas a él, a José Manuel. Vale? E moitas gracias pola tua presentación. Gracias, un aplauso de nós.